Saen a luz as primeiras imaxes da princesa Leonor e máis os seus compañeiros na Escola Naval de Marín. Nelas podemos ver a herdeira do trono realizando diferentes manobras, como por exemplo, manobras de rescate no que foi a súa primeira saída ao mar a bordo das lanchas de instrucción. Estas imaxes que estades vendo da princesa e dos seus compañeiros distribuíunos a propia Armada Española hoxe mesmo. Podemos ver a princesa co mono de adestramento da Armada, co chaleco e coa gorra co escudo da Escola Naval de Marín. Durante a grabación, a princesa Leonor e os compañeiros saen examinando unha carta náutica, participando na simulación de rescate dunha persoa que caeu á auga ou seguindo atentamente as instruccións dos seus mandos. Bueno, a princesa Leonor estáse formando aí en Marín, pero tamén está facendo vida social, se non, mirade este titular, de picoteo en Moaña e de copas en Pontevedra. Así o rezaba La Voz de Galicia, e nós sabemos a que sitio foi de picoteo cos seus compañeiros, porque foi a bocatería de Elvira e nos queremos falar ca súa dona. Elvira, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Elvira, que sorpresa, non, cando viches a princesa Leonor entrar polas portas do teu bar. Nos queremos saber a ver que pediron. Bueno, pois pediron un picoteo típico que temos na tapería, de calamares, croquetas, tostas e cousiñas así típicas de Galicia. Elvira, estamos vendo unha fotografía maravillosa, se non me equivoco, son todos os guardamarines aí coa princesa Leonor no medio, que se ve aí atrás de todo. E vos todos os que estades aí diante de negro, se non me equivoco, como se produciu este momento? Elvira, como foi este momento de facerse unha fotografía coa herdeira ao trono? Bueno, pois foi algo que pediron eles, que querían guardar como a recordo, porque teñen como tradición vir comer aquí. Era un día un pouco especial pola compañía coa que viñan. Claro, Elvira, e vos publicastes esta fotografía, non sei se a princesa Leonor puxo algunha restricción ou pareceulle ben? No, foi ela quen pediu que se publicara a fotografía. Ai, foi ela! E logo, douvos algunha explicación? No, simplemente que quería pois guardar un recordo da tradición dos seus compañeiros. Elvira, eu sei que escolle ese sitio primeiro porque me din que se come super ben, que eu teño que ir probar, xa cho digo. Segundo, porque eres unha persoa con profesionalidade total. Estamos descubrindo aquí en directo que dilo xusto e iso sempre está moi ben. Pero a ver, Elvira, é verdade que este ano está a princesa Leonor aí en Marín, pero parece ser que o teu restaurante, a tua tapería, xa é un clásico pos gardamarines para ir aí a iniciar o curso. Isto, por que é así? Pasou de toda a vida? Pasou de hai poucos anos? En que momento te convertiche nun clásico? Pasou dende o principio que abrimos a tapería por un erro do GPS dun rapaz que agora xa acabou a carreira. Como? Acabaron aquí un día, pois puxeron no GPS un rapaces que xa son, bueno, xa están formados, están traballando en distintos sitios, pero foron da Escuela Naval. O GPS truxoios aquí por erro. Entón decidiron que sería o sitio no que farían as súas comidas e os seus encontros. Oi, pois vaya casualidade, Elvira. Todo ano. Vaya casualidade, a verdade que sí, a nós, dende logo, nos encanta ver a princesa Leonor así ben rodeada, pasando ben, disfrutando de Galicia, por suposto que sí, e nos queremos agradecerche que entraras hoxe connosco no Hora Galega, pois para darnos estos pequenos datiños, sobre todo que comeron ela máis os seus compañeiros, que sempre nos interesa moitísimo. Moitas grazas. Bueno, pois nada, comeron un picoteo típico que temos aquí.